Sabíamos todos que os adiantos chegarían. Tardaban pros máis novos e viñan a tempo pros máis vellos, pero os adiantos sempre chegaban. Era a lei do progreso humano que se impoñía. E chegou a luz por fin. Meteuse a auga nas casas, fomos retratarnos á vila, e alguén nos contou como era o cine, que un bo día acabamos por ver pasmados. Chegaron os adiantos e chegaron os inventos, pero o conto está en saber se a cousa será para ben ou será para mal. A agua non hai tanto que veo, Cando chegou a luz eléctrica, xa foi unha festa. Cando empezou a vir a luz foi cando empezaron a vir os tocadiscos. Alumbrábamos con candiles, candiles de gas e luces de carburo. Os máis ricos xa tiñan luz de carburo, pero é que o carburo era moi caro e os pobres non podíamos comprar. Comprábamos gas. Agórdome dunha vez que tiñamos a luz de carburo colgada na cociña e un non sei, empezou, explotou e saleu pola porta para fora, boa que non colleu a ninguén por diante. Aquilo foi un estoupido como unha bomba enorme. Había que andar coas luces, cun quinqués, con luces de gas e faroles regando nas leiras do maíz, regando cun farol. Pois eu teño calcetado moito e incluso feito sábanas á man, bordando á man co candil do gas. Antes había que ir aos paisanos para dar de comer ao ganado, ás noites, tiñan que ir co candil, coa vela ou co acetileno, que era o que se empleaba. E claro, era un jaleo terrible, además non se desenvolvían. Xa te acostumbrabas a ver as oscuras, como os gatos. Eu atendín partos, xa digo, con vela, con candila, con todos estes mecanismos, porque non había luz. Cando chegou a luz eléctrica, xa foi unha festa. Claro, de darlle unha chave e iluminar a corte e ter o ganado que se poñía a parir, podelo atender eso, foi un cambio total. E de noite tiñamos unha bombilla sola, unha sola. Na bombilla tiñan unha lámpara e tiña cando entraba un pouco de vento movíase. Entón tiña un burato, entraba a luz no burato e pegaba no sitio que pegaba e se daba un tipo xa se quedaba, xa non se movía. Quedábase como se estuveran apuntando con unha metralladora. Pero bueno, ver luz, bueno, aquilo era ver o ceu. Ver a gloria, ver unha luz ali colgada. Non facíamos máis, éramos pequenos, mirar para arriba. Ai, desde logo. Non daban máis que a 2 luces a cada un, e xa tiña todo preparado. E entón, dénome luz. E cando cheguei á casa, o final do meu abuelo, me dá un pouco de rima, o final do meu abuelo en paz estea, saltaron as lágrimas. A agua non hai tanto que veo, Ojalá tiñan el cielo Dios a esa persona que a trouxo. A agua antes era a fonte, si, era unha maravilla. Además que era moito traballo tamén. Vía que unha persona a propósito para andar cartando agua xa. E darlle a villa é moi diferente. Antes había que ir co balde. A agua quitábase polo caldeiro, á corda. Nós tiñamos un precioso con as cintas doradas, e o de riba tamén tiñen outras, andábamos a que non tiña máis limpio. Facíamos máis vida na fonte que na casa. O balde de auga non duraba todo o día, había que ir 2 ou 3 veces polo balde de auga. As mulleres tiñen que ir ca caldeira á cabeza para ter agua para todo o día, o mellor. Pero despois foi máis bonito meter a auga na villa no vertedeiro, porque non ter máis que darlle a villa e acabouse. Cando empezou a vir a luz foi cando empezaron a vir os tocadiscos. Meu pai trouxe de América un gramófono e discos. Había unha señora ali preto de nós que sí, que viñera da Habana e tiña un tocadiscos a máis unha vitrola. Aquellos discos que eran de pizarra, gordos, por unha sola cara,
que para tener un concierto que fuera un poquito regular, había que tener un álbum que no se podía poner. Y claro, además la aguja, que ya era aguja metálica, que al poco tiempo de tocar un disco había que andar renovando por outras. E poñían os discos que ainda lle tiñan que dar cuerda a unha manivela, e despois ás veces as agullas e os discos despois tamén xa estaban rayados. La primera cinta magnetofónica, aquello era un desastre, era una cosa, si la ponías, mi mujer además se incomodó mucho porque dice, bueno, pero vamos a ver, te ves negro para ganar 4 cuartos, que estás empezando y te vas a gastar en un aparatito de estos, una caja, además, como entonces todas las cosas eran grandes, era un tamaño así, con aquello, y además el sonido, claro, cuanto le dabas un poco se retrasaba, gancosidad, rompía la cinta, bueno, era una cosa terrible. Miñera o meu marido cunha radio e di miña nai, ai tamén, muller, meter aí os cartos, era mellor que os meteras nun buxojo de cama. Primeiro ainda viñan aquelas radios grandes que parecían caixós. Nós tamén as tuvemos. Os veciños meus tiñan radio e íbamos para ali moitas veces escoitalo. Pero a radio non podía moito daquela usarse moito, que daquela que tiña radio andaban en riba delas na radio, e incluso cando empezou a vir a televisión estaba prohibido. Eu recordo cando empezou a televisión, creo que fora no ano 50 ou algo así fora. O impacto da televisión foi grande, pero xa a xente estaba preparada para recibila. E dixen a Eduardo que ter unha televisión para os nosos nenos. El traballaba en Comercial Mateu daquela e xa foi a primeira que trouxo. A pesar dos defectos que teña a televisión, os rapaces viron un mundo que non era moi difícil explicarlo de outra maneira. Despois viñan todos para a miña casa, eu ali botaballe unhas mantas vellas no suelo, e tantos nenos ali, porque traían os amigos todos, ali mantas no chan e todos a ver a televisión, deixábanme todo cheo de pipas, así que marchaban eu xa a recoller todas as pipas e Tamén viñan ver as películas do Oeste, que un que estuvera en Buenos Aires moito tempo, e botábanas aos martes. Vían o Picapiedras, vían os Piripitifláuticos, vían la Gallina Turuleca, vían o circo, que daquela botaban o circo pola televisión, sí, botaban moitas cousas para os nenos, cousas moi bonitas. Eles saben como é o mar, sin estar no mar saben, porque o viron ali na película, saben o que é un rascacielos, e como se funciona dentro dos rascacielos, saben, todo isto, sin forzar nada, os rapaces aprenderon, solo de mirar. E acordo meu que un día de Navidad non podemos xantar, non podemos facelo xantar. Encheuse na cociña de xente, porque había un programa que estaba Tony Leblanc e Lina Morgan e cantantes que lle cantaban para a muller de Franco e, bueno, había así. E a xente, claro, eran as cancións dos vellos as que gustaban, e resulta que viña un buscar a un para que fose comer, pero aquel tamén quedaba. Despois viña outro buscar aqueles e tamén quedaba. En resumidas cuentas, estábamos así, depois tivemos que abrir a ventana do fregadero e outros xa estaban por fora da ventana vendo a televisión. Doa, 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 costureira, oa, traballaba na leira, doa, doa. A compañera de Telma era o que ibas ao cine a ver as películas. Dabanche os cartiños, ti quitaba a entrada para Pepe ou para Juan, dabanche un botaconciño, unha perna ou tal, e iba xuntando, entón ibas ao cine. E cando botaban sesións continuas, mellor. Que había veces que xa metían sesión continua, non sabe como se chama, sesión continua. Poder estar en que fora, acababa unha película e seguía, había outra vez. Mamá, cando faltaba eu así un tempo, dicía, ide buscar a cita que ha de estar no cine. Estaba no cine, non fallaba, pero eu non me iba hasta que remataba a película. As películas que máis botaban aquí eran películas españolas, aquela española, Carmen Sevilla, Lola Flores e todo por eso. Eran as películas que había. As películas españolas que están botando os sábados. Eso era o noso. A de Jorge Negrete era que máis éxito tiñan. Viña co seu sombreiro cantando aquelas rancheras. Despois había unhas películas que había un tomís,
que eran as do oeste. Entón, mis era o chico que liberaba as chicas, que facía de Quijote, non? Moito amor nas películas. Hoxe todo é sangre, hoxe, de verdad. Había unha censura que había nas iglesias. Entón, había para todos os públicos, 2, tal, 3, con reparos, 3R, sumamente peligrosa, non se pode ver. Entón, claro, a nosotros o que nos gustaba ver precisamente era eso, porque as prohibicións son cousas que para min non están ben as prohibicións, porque canto máis se proíbe, máis se desea. Eu cando cheguei a Muras e preguntei polo cine, e as miñas amigas dixeronme eso que é. E dixeronme que non sabían o que era un cine. Ese día caeu unha alma aos pés. Este mundo cambiou moito. Cando estábamos nunha miseria, con candilexas, unha cousa e outra tal, entonces, como o mundo foi descorrendo, e chegou un día e viñeron cunha luz eléctrica e foron descorrida polos léustricos das nubes. Penso que xa se pasan demasiado cos teléfonos. Ver agora unha persona pola calle sempre ca man na orella, eso tamén é unha cousa que me parece odiosa. Aquí mellí, se ahora entramos nas casas, que non hai unha casa que non ten televisión, pero eu aseguro que máis da mitad teñen 2 ou 3. Que salen cousas en internet de moitas cousas malas, non? E que se venden moitas cousas tamén por internet. Penso que foi un avance moi grande, pero tamén penso que un perjuízo moi grande para a humanidade.